Estes días cúmprense 12 anos desde que foron precintados os contedores soterrados instalados en varias rúas da cidade. Segundo o Grupo Municipal do BNG, o tempo determinou que a aposta por este sistema de recollido de lixo foi un erro, tanto polos elevados custes de mantemento, a vida conta das continuas avarías que acreditaban, como pola xeración de problemas de salubridade e cheiros debido á gran acumulación de lixo, ademais da perigosidade que supuña especialmente para as e os operarios encargados da súa manipulación, dándose o caso de algún incidente grave. Durante este tempo, distintos gobernos locais buscaron solucións sen éxito, propondo opcións diversas que ían desde a reparación básica até a sustitución completa, pero se que finalmente se concretase ningunha. Gonzalo Pérez Jácome prometía no seu programa electoral de 2019 que se chegaba á alcaldía solucionaría o problema nun prazo máximo de 90 días. Pasaron 7 anos e os contedores soterrados seguen aí, contribuindo á degradación da contorna na que se atopan, restando espazo e acumulando lixo, suciedade e malos cheiros. Diante desta situación, o Grupo Municipal do BNG entende que é hora de tomar unha decisión. Consideran que non abonda co seu precintado ou selado e piden que sexan retirados fisicamente para recuperar o espazo público no que se ubican.